Os catamaráns da Deputación de Lugo volven su cara as augas do río Sil e do Miño na Ribeira Sacra. Esta fin de semana retomáronse as rutas fluviais coas medidas de seguridade e xene precisas para facer fronte a COVID-19. Os primeiros pasaxeiros embarcaban este sábado en Ponte do Sil, na compañía do presidente da institución provincial, José Tomé, a deputada de Turismo Pilar García Porto, o alcalde de Sober Luis Fernández Guitián e a alcaldesa de Castro Caldela Sara Vega. Antes de subir a bordo, desinfeccións das mans para cumprir co protocolo sanitario establecido que inclúe tamén reducción de aforo e flexibilización de horarios. As embarcacións reducen a metade o número de prazas ocupadas para garantir o distanciamento social e evitar o risco de contagio. O servizo estará operativo ata finais de ano con quendas de saída fixadas para que coincida o menor número de persoas no momento do embarque e desembarque do catamarán. A deputación aconsella a compra de billetes por internet ou, do contrario, facelo pago con tarxeta bancaria. Estas viaxes son unha das mellores maneiras de gozar da beleza extraordinaria da Ribeira Sacra.